Para crear unha pregunta, arrastrar e soltar sobre o texto, primeiro, como sempre, escollemos a categoría onde imos crear esa pregunta, logo prememos crear pregunta e escollemos arrastrar e soltar sobre o texto. Ata aquí sempre é igual. Poñemos o nome. Este tipo de preguntas é moi axeitado para completar definicións. Entón, eu xa teño unha preparada sobre a clasificación dos tipos de virtualización. Cando o alumnado vexa este tipo de pregunta vai haber un texto con ocos e logo na parte de abaixo unhas etiquetas con termos e ten que arrastrar esas etiquetas e cubrir os ocos da definición. Ben, os ocos poden estructurarse en grupos, de xeito que cada grupo de etiquetas vai ter unha cor distinta e dalle un pouquiño de axuda ao alumnado. A miña primeira, digamos, o meu primeiro grupo de respostas vai a ser os nomes dos tipos de virtualización. Entonces, fixadevos que vou copiando e pegando. Ben, escolla un. Aquí vou sustituir o termo pola escolla correspondente. Igual aquí e igual aquí. Para que non aparezan na mesma orde, vale? Porque senón sería moi faciliño de adiviñar, temos que marcar este check con achou. Estes tres elementos están relacionados, digamos que teñen que identificar o tipo de virtualización e por eso deixoos no grupo 1. O que é ilimitado, que significa? Se eu premese ilimitado, cando o alumno arrastrase a etiqueta de virtualización completa, quedaría outra, porque pode reutilizarse esa etiqueta varias veces, pero no meu caso, aquí non é necesario. Ben, o seguinte que quero que distingan é entre nativa e aloxada. Pero xa vai ser un segundo, digamos, grupo de elementos a distinguir. Entonces escollo un segundo grupo, vale? E fixadevos, escolla 4, nativa, escolla 5, aloxada. Agora vou ao texto e selecciono polo código. A escolla 4 e a escolla 5. Neste caso, como aloxada e nativa son etiquetas que só vou usar aquí, tampouco marco a casilla de ilimitado, de acordo? Ben, vou a engadir máis espazos, porque teño un terceiro grupo que crear. E cal vai a ser? Pois quero que distingan cando se usa un hipervisor de tipo 1 e cando se usa un hipervisor de tipo 2. Ese vai a ser o meu terceiro grupo de etiquetas, por decirlo de alguna maneira. Vale? Vou copiando e pegando e escollendo o grupo. Pero aquí tamén quero, hipervisor tipo 1, escolla 6. Imos arriba e hipervisor tipo 1, aquí sustituímolo pola escolla 6. E o hipervisor tipo 2, sustituímolo pola escolla 7. Fixadevos que aquí volve a aparecer o hipervisor tipo 1. Se quero reutilizar esta etiqueta, podo facelo. Volvo a poñer a 6. Aparece a resposta a escolla 6 en 2 sitios. Entonces, a escolla 6 teño que marcala ilimitada para poder reutilizar. De acordo? Vamos guardar os cambios e imos ver como queda. Non saímos da pregunta. Podemos seguir editando. Fixo así a propósito por se teño un erro. Ben, aquí está. Primeiro, o alumnado tería que ir arrastrando, vale, as etiquetas. Fixeno mal a propósito, Bueno, non vou non facer mal de todo, pero... E logo, por exemplo, o hipervisor tipo 1, que aparecía en 2 lados, fixadevos que arrastrei a etiqueta, pero segue a aparecer aquí. Vale?
Sen embargo, as que non tiñan marcado o ilimitado, cando quitas a etiqueta da base, desaparece. A única que queda é a hipervisor tipo 1, que é a única que fixen ilimitado. Se entrego e finalizo, xa me aparecen marcadas os acertos e os erros. Veña, animadevos, que é un tipo de pregunta moi útil.